En comunicación telefónica a un dos técnicos, a un dos adestradores das categorías base do equipo cullerdense. Alex Seijo, que tal? Boas tardes. Hola, hola, buenas tardes, Que buenas tal? tardes, Boas ¿qué tal? tardes. Bueno, quizás uno dos focos de atención desta fin de semana vai a ser esa primeira Final Four que disputará unha das categorías base do equipo do noso concello, en concreto, como dicía eu antes, o conxunto infantil masculino que terá que desplazarse, a verdade que vai a ser un desplazamento longo prácticamente, preto xa de Portugal para xogar ali esa Final Four. Como se presenta? Pois sí, o infantil masculino, o Ares y Fuertes, se xogará esta fin de semana esta Final Four, tan ansiada por todos os equipos para intentar obter unha plaza no campeonato de España. En esta ocasión, pues, se trasladan ao Rosal para enfrentarse a tres equipos, que o Balinos Novas, o Bueu, bueno, pues na primeira eliminatoria, pues será contra o Balomán Línea 21, os dos equipos da Coruña enfrentaránse nesta semifinal, o sábado ás 8:30 por ter esa praza na final, e logo pois esperar xogará antes ás 4:30 o Balinos Novas contra o Bueu, e aí pois saldrá o seguinte finalista. Nada, pois é unha oportunidade que teñen os infantís de seguir competindo, de estrearse moitos deles nunha Final Four, que sabemos que pode pasar calquer cousa, que un pequeno partido que non sae todo a perfección, pois se pode quedar eliminado, pero bueno, os nenos están adestando sobre todo con moita ilusión, tienen moitas ansias de xogar este encontro, poder estar nesa final, porque non gañala esa praza tan ansiada que esperan obter os nenos do Ares y Fuertes. Será un fin de semana longo, onde xogarán ese primeiro partido ás 8:30, xa se quedarán ali a cenar, a dormir, todos xuntos nunha concentración que terán eles para poder pues, estar tendo sempre connotacións deportivas de cara aos encontros, charlas técnicas, observación de vídeo, bueno, unha pequena concentración moi interesante, sobre todo a nivel de experiencia de formación que sempre poden ter estos chavales nestas idades que a verdade que magnífico que teñan esta oportunidade nestas edades tan tempranas de obter estas experiencias que van ter este fin de semana. Temos aí un derbi coruñés, ese partido, ese primeiro encontro, esa semifinal contra o Línea 21, e como se presenta? Ves alguna posibilidade? Bueno, é un derbi vai ser moi intenso, va haber moitos nervos, sobre todo nese primeiro encontro, os nervos estarán a flor de pel, hai que saber xestionalos. Será un partido, pues evidentemente, moi igualado. Sí que é verdad que o Culler de Ares y Fuertes foi vencedor dos encontros na competición ligueira, pero como iba dicindo antes, pues todo pode pasar. Evidentemente, para min, a nivel persoal, o favorito é o noso equipo, evidentemente. Ojalá que podamos conseguir esa victoria, pero non se ha doado. Un equipo como Línea 21, un equipo moi competitivo, que non vai baixar os brazos en ningún momento. Así que se podemos generar unhas boas accións tanto defensivas ou ofensivas, podemos levarnos o encontro, e logo, pois, a final, bueno, así, a miña porra en principio é que o Balinos Novas este na final, pero a final, pois, tamén vai ser moi dura. No partido de ida o Balinos conseguiu a victoria, no partido de volta ao Culleredo, entonces va a haber máxima igualdade, tanto na semifinal como na final. Pues partidos moi interesantes e sobre todo moi competidos os que se presentan esta fin de semana ali no Rosal. Mañá sábado ese primeiro encontro ás 8:30 contra o Línea 21. Esperemos que se poda disputar a gran final xa sería o domingo pola tarde ás 6. Estaremos moi atentos, o comentaremos lóxicamente a semana que ven. Ademais de iso, ademais desta cita, teremos alguna máis. Están xa pues prácticamente rematando, aínda quedaba por aí un partido, creo, de Liga Prata, pero tamén comenzan varios equipos das categorías base a Copa Federación.
Sí, as categorías cadetes xa comezan a Copa Federación, o despreocupate.es, que xa está preparando tamén a Final Four, pois tocalle viaxar a Carballo para xogar contra o Siria, un derbi tamén na provincia de Coruña, un derbi moi bonito de ver. Este ano non puideron enfrontarse estes dous equipos na Liga Ouro, pero bueno, pois deseando os xogadores manter este enfrontamento, que é un clásico, no balonmán aquí, sobre todo no norte. Logo as nenas do balonmán Culleredo Sutenor viaxarán de novo a Guardia para enfrontarse ao Atlético Guardés, o campeón galego. Tamén en fase de preparación os dous equipos de cara ao Campeonato de España. Bueno, un test de alto rendemento para as nosas cadetes do Sutenor, que volven a Guardia a intentar competir, porque como fixeron na última xornada de Liga, e que, como non, intentar pois gañar e ter esas boas sensacións de cara o Campeonato de España. Así que é verdade que xa a próxima semana comezan a Copa Federación tamén da categoría infantil femenino e categoría infantil masculino. Tamén o cadete prata, de cadete femenino prata, o García Canosa, tamén comeza esta fin de semana contra o Siria a Copa Federación, e a xuvenís pois teñen a visita do Sis do Nadal de Vigo para enfrontarse na segunda xornada da Copa Federación. Sí, por certo, estes dos partidos que nos comentas, que serán aquí en Culleredo, un deles en Tarrío e outro en Almeiras. Sí, o Abogacía Canosa xogará o sábado en Tarrío contra o Siria. Tamén hai partidos de prebenxamíns, tamén que ven o Siria. Bueno, se farán unha serie de encontros co equipo de Carballo. E logo, o domingo en Almeiras, pois xogará o Fisioterapia, que ven de facer un encontro quizás un pelín a nivel baixo do que viña de amosar. E nada, ten unha reválida agora para brindar unha victoria á afección ante o Sedona, que non, entonces o Sis do Nadal, que non será nada doado, pero bueno, nada, hai que seguir xogando, hai que seguir competindo ata final de temporada. Estos encontros pois sempre suman experiencias. Pois esperando que lles vaya ben tamén en esta Copa Federación. Por certo, onde non esquecemos, lóxicamente, ao equipo senior masculino, que agora sí xa entra na recta final desta competición en Primeira División Nacional, e restan únicamente 2 partidos, e o seguinte será en Porriño. Sí, o senior xa quedan dúas xornadas. Nesta fin de semana xogan o sábado ás 5 ante o balonmán Porriño, que, bueno, o balonmán Porriño xógase aínda moito. Está ante penúltimo na táboa con 18 puntos, queren a 3 puntos do Cañiza, pero hai 4 puntos en xogo aínda, así que é vital para eles obter a victoria nestas últimas 2 xornadas. Os nosos, o Culleredo Senior, pois xa ten, como xa íamos dicindo semanas anteriores, xa ten a categoría mantida, pero bueno, hai que seguir competindo, porque hai que seguir intentando encontrar a senda da victoria outra vez. Veñen de facer un encontro competitivo contra o balonmán Carballal, que levou esa victoria a semana pasada, pero pois hai que ir a por todas. Sabemos que o Porriño vai sair o 100%, pois nós pensamos que temos que sair da mesma maneira, non que a categoría este mantida non significa que se baixa a intensidade, senón que hai que manter a intensidade pois, durante toda a temporada. Ese objetivo que se intenta manter hasta finalizar a tempada, unha tempada que finalizará na casa contra o balonmán Lanzarote. Está claro que, aínda que o rival desta xornada, o Porriño, vaya por detrás na clasificación, e que polo menos semanas atrás comentábamos como quizáis un dos rivais ante os que se podería conseguir unha victoria máis, non vai a ser doado polo que nos comentas, ¿no? Que tamén para eles son puntos vitais. Claro, eles xoganse todo, prácticamente, son 4 puntos en xogo, estes 2 puntos na súa casa son vitais, evidentemente. Nos temos que seguir mirando para o noso, acabar a liga coa cabeza alta, evidentemente. Sí que é verdad que a segunda volta non foi o esperado, pero bueno, quedan 2 partidos. O Porriño pois podemos obter esos 2 puntos, evidentemente toda a clave do encontro vai pasar por a concentración, a intensidade, e manter un alto nivel
do encontro, porque sabemos que o Porriño o vai ter. Entón, nos temos que estar non á súa altura, senón un pasiño máis, demostrando que nos xa fixemos unha primeira volta moi grande, e a segunda volta quizáis baixou o nivel, pero temos que seguir con a cabeza, con unha mentalidade moi mirando de cara arriba, evidentemente. Pois todos os resultados destes partidos que comentamos ao longo deste tempo, pois os repasaremos e analizaremos xa na semana que ven. Álex, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. A vos, un saúdo, moitas grazas. Un saúdo, ata logo.